que aqueles textos, aquela novela de Auster e aqueles contos, os 9 contos de Salinger eran tan bons porque o traductor escribía de unha maneira excelente. E que algo dese estilo, desa maneira de entender o idioma e de leválo ao papel se lles engadira aos autores norteamericanos, os autores norteamericanos, que era a maneira de escribir prosa de Antón Doval. Eu creo que neste libro queda suficientemente demostrado esa capacidade de contar coas palabras ou coa palabra xusta, que é unha maneira de falar máis dedicada ou utilizada da palabra xusta se cara da poesía, pero que aquí penso que é moi pertinente dicilo. A parte do argumento, da historia, do relato, das distintas situacións, dos distintos ambientes e as maneiras de narrar as historias, hai un estilo, unha maneira de escribir común a todas elas que penso que esa expresión, creo que era de Valéry, a palabra xusta, non utilizar nin máis nin menos palabras das necesarias para describir unha escena ou para retratar un personaxe. Esta é unha cousa, unha das cuestións que a min máis me interesaron do libro, porque o libro, aparte desta precisión, desta exactitude na escritura, pois ten moitísimas cousas máis. É un libro divertido, é un libro de ficción narrativa que engallola e que mantén o lector atento, pendente do que acontece nos relatos, pero que a min fundamentalmente me chamou a atención por esa precisión na maneira de escribir e por outra cuestión que está recollida no título, que é a idea da ilusión, o que son as ilusións. O libro, cando chegou ás miñas mans, por fortuna Antón mandou a Galaxia este original, que a verdade que foi unha alegría lelo, pois tiña outro título. Inmediatamente, xa que eu creo que na primeira conversa entre ele máis eu, pois pensamos en buscarle outro, non xa así de entrada, pero ata o final de todo non foi fraguando a cousa, e logo houve moitísimos problemas para atopar un cualificativo que fose a carón de ilusión, porque, como antes decía Emma, efectivamente as ilusións perdidas xa coutaba ou acaparaba moito campo semántico, e logo eu tiña outra preferencia que era o do título da película de Jean Renoir, A Gran Ilusión. Pero tamén había varios libros con ese título, e ademais unha novela en castelán, un recente, un libro de relatos, e, bueno, a parte da película de Jean Renoir, que era un título que me parecía moi acaído porque, como sabedes, Antón Doval tamén é director de cine ou de televisión, non sei como definiu, pero, bueno, director de películas. Entón, pois, A Gran Ilusión era un título moi acaído, non? E ademais parecía un título moi acaído porque o tema das ilusións ou das situacións que poñen diante do lector, de quen lee o libro, situacións que son aparentemente ilusorias, ou que cando remata o relato un pensa que efectivamente hai un equívoco aí, ou unha maneira de ver as cousas que non é a que debería ser. Esas ilusións, pois, había que poñerlle aí un cualificativo, e ao final optamos por este extrañas, porque hai esa sensación de extrañeza tamén cando un remata os relatos, hai unha sensación de extrañeza frente ao que nos conta, non? Como pode ser así? E porque non é de outra maneira? Porque as ilusións son así e sempre teñen esa volta final
que fai que sigan sendo ilusións. O demais, o tema das ilusións é un tema moi leopardiano, moi de Giacomo Leopardi, é un tema que constantemente aborda e está tratando, é dicir, que é un tema moi do poeta moderno, non que é Giacomo Leopardi. O que di el, cito-vos unha frase no Cibaldone di Pensieri sobre as ilusións: o prazer máis sólido desta vida é o prazer van das ilusións. Eu considero as ilusións como algo en certo xeito real, en certo xeito, tendo en conta que son ingredientes esenciais do sistema da natureza humana, de maneira que non é lícito explicalas como soños dun único ser humano, senón como xurdidos de veras da natureza. Sen elas, sen as ilusións, a nosa vida sería a máis mísera e ruín das cousas. Eu interesábame o tema das ilusións e dos relatos do libro de Dobao porque todos os relatos están focalizados a través de distintos narradores. É dicir, hai un suxeito que é o que conta, ou a través do cal se conta, da súa mirada ou da súa voz, e iso é, creo eu, o que fai que esas ilusións contadas con unha prosa tan exacta, tan precisa, se fagan máis palpables na lectura, na ficción, pero que non nos sexan na realidade. É dicir, son visións subxectivas, a través dun suxeito. Non son visións realistas, son como ve a realidade un narrador determinado, non? E isto pareceme que é unha cuestión fundamental da idade moderna, esa centralidade no suxeito que na narrativa se expresa coa focalización dun relato a través dunha mirada concreta dun personaxe ou dun narrador que é o que nos leva e nos conta nesgada, dunha maneira nesgada, como ve as cousas, non? Hai un conto no libro que se titula Néboa nos ollos, título que xa quere unha metáfora para indicar algo disto, no que se di: 1000 ideas máis que non me apetecía pensar empezaban a inzar o meu cerebro, di o narrador, e todas eran realidade porque as pensaba el. Ou sexa, todas as estaba vivindo ao mesmo tempo. É dicir, todas as posibilidades que o suxeito ve diante de si pode vivir ao mesmo tempo. Está pensando na súa muller e en distintas posibilidades do comportamento da súa muller, non? E iso ten unha consecuencia enganosa. É dicir, o relato, o que nos presenta diante nas páxinas do libro Antón Dobao, conta dunha maneira precisa algo que é enganoso. E aí creo que está a forza dos relatos deste libro de Antón Dobao. Isto pareceme importante porque unha das características do noso tempo creo que é esa mirada a través do suxeito. É dicir, a realidade non temos acceso a ela senón é a través da mirada do suxeito. Non se pode, ou é difícil concebir a realidade sin que alguén a pense, sin que alguén a conte ou sin que alguén a mire, non? Esa é a dificultade da nosa época. Eso que en terminoloxía kantiana se chama o correlato, é dicir, a relación humano-mundo. O mundo non existe se non hai un ser humano que o pense. Entón, isto me parecía, aparte do atractivo como libro de ficción, como libro divertido, como decía antes, unha cuestión moi importante porque os relatos do libro de Dobao sitúanos xusto diante de historias límite nas que se ve claramente esa fronteira entre o humano e o mundo. E a imposibilidade de acceder ao mundo dunha maneira real, se non é a través deses narradores, deses personaxes que son os que nos contan as historias, non?
todo isto permítelle ademais esta focalización en determinados personaxes que son os que contan as historias a través de monólogos ou con distintos recursos narrativos, pero sempre focalizando, permítelle adobao outra cuestión importante do libro, que é a utilización das elipses. Eu non sei se isto é unha cuestión que ven do oficio de director de películas, porque é un recurso moi da imaxe, non? Pero a utilización das elipses na narración, é dicir, saber contar unha historia sin contalo todo, saltando partes, e esas partes que non están no texto non é que desaparezan ou que o lector non as perciba, senón que o lector sabe que están aí, pero non están contadas. Eso é outra das características destes relatos. Esas elipses están tan ben localizadas, tan ben utilizadas, con unha función tan, por volver a recalcar a palabra, tan precisa na narración, que casi pasan desapercibidas. E, sin embargo, quen lé estes relatos sabe delas. Non é que pasan desapercibidas porque non son eficaces, senón que o tempo condensase, alóngase ou retráese, o lector dunha maneira explícita non o ten na páxina, pero sí que o percibe de unha maneira moi clara e moi directa. Entón, esta é unha cuestión que a min tamén me pareceu moi interesante, porque é un recurso que é moi habitual na narrativa, non? O libro, outra cuestión que me interesa, non é que sexa excesivamente original, no sentido de experimentar ou de original a hora de propoñernos algo diferente, non. E a min iso me parece unha grandeza do libro, non? Que non intente facer nada espectacular, nin abrallarnos con inventos ou con tratamentos que aparentemente son novidosos, non. As elipsis non son unha cuestión, un recurso novidoso, pero, sin embargo, sí que hai que saber utilizalas. Non é nada fácil facelo coa habilidade e coa eficacia coa que fai Antón nestes relatos. Despois está outra cuestión, xa me queda pouco para rematar, pero, bueno, quería falar un pouco porque como o libro me resultou, a verdad que moi satisfactorio lelo e traballar na edición del, quería aproveitar a vosa amabilidade e alongarme un poquinho. Outra das cuestións do libro é o amor como ilusio. É dicir, o amor é unha cuestión claramente da arte moderna, non? A concepción do amor moderna non é a que había no antigo réxime, ou polo menos é diferente, en gran parte, non? E a idea do amor, eu penso que é no primeiro conto, que é o chocolate, non? Que é chocolate, o amor é unha cuestión do suxeito, non é unha cuestión da colectividade, é unha cuestión, sabe o que diga a Igrexa Católica, é unha cuestión do suxeito, e aquí queda clarísimo, porque a primeira característica do amor é que un se enamora, non se enamoran dous, ainda que, bueno, hai o flechazo ese famoso, pero, bueno, eu creo que iso é unha exageración e hipérbole da cuestión do amor, non? Aquí non hai flechazo, aquí o que hai é esa ilusio do amor, que ao final non é tal, é unha ilusión extraña porque é moi eficaz, é moi real, pero non é real, é ilusión. E está moi vencellada a idea do suxeito, que, como decía antes, é unha idea central na idade moderna desde Descartes, non? O suxeito, un ve o mundo, un ve aquela persoa de quen se enamora, pero esa persoa de quen non se enamora, en principio non sabe nada de que alguén está enamorado dela, ou que entende a relación dunha maneira determinada cando non é así. E despois hai outro conto que se cadra resume un pouco todo isto, non? O tema do amor, as situacións equívocas, enganosas e as focalizacións, que é o que se titula Rosiña Pobre, que son tres personaxes que contan unha mesma situación desde tres puntos de vista
distintos. Xa sei que podedes dicir, bueno, pero iso xa está feito, xa fixeron moitos autores antes, non é nada novo. Sí, pero volvo a insistir no de antes. En poucos casos, eu por lo menos agora non lembro así ningún, se prescinde do factor metaliterario da experimentación, é dicir, a experimentación metaliteraria no caso das distintas focalizacións, sobre todo en novelas, Faulkner, non? Ou incluso Joyce, non sei, utilízase como recurso para dar máis valor simbólico ao contado, pero o que fai Davao non é iso, é dicir, non utiliza as focalizacións, os tres puntos de vista distintos, porque quere recargar o seu capital simbólico con alusións ao experimental, etc. Non. Aquí usase simplemente porque, ou por lo menos é a sensación que ten o lector, porque para contar esta historia hai que contala así, a través de tres puntos de vista distintos, de tres suxeitos que ven a mesma situación a través de tres tipos de ilusión diferentes, non? Crean tres ilusións distintas. En fin, aquí remato, non vou alongarme máis, non quero insistir máis. Si quero recomendar o libro como un libro, como decía antes, divertido, sorprendente, moi medido, moi preciso, e desde logo, ao meu ver, é dos libros de relatos que li nos últimos anos un dos que a min como lector máis me interesaron e máis me resultaron máis satisfactorios como lector. Así que quero darlle os meus parabéns aquí públicamente a Antón e agradecerlle que nos enviase esta obra súa a Galaxia. A verdade é que estamos moi orgullosos e moi satisfeitos de poderla publicar. E iso, propoñervos que o leades co entusiasmo, non sei, eu penso que co entusiasmo que o leín eu, iso que vos desexo. Pola miña banda, máis nada, deixo a palabra a Alberto Lema, que ademais sabe máis que a min destas cousas, porque eu falo sobre a ficción narrativa, pero non escribo ficción narrativa. Alberto sí que, ademais de ser un dos escritores que máis reflexionan sobre o feito da narración literaria, pois ten aí esas tres novelas que tamén tivemos a satisfacción de poder ver esas tres novelas, eses tres libros, non todas son novelas, de poder publicar en Galaxia. A súa primeira novela, Unha puta percorre Europa, aquel díptico de Sidecar, e dos relatos de Sidecar, e a novela que saiu hai 2 anos, Da máquina, que é unha excelente novela que tamén presentamos aquí en Vigo daquela. El que dé a súa opinión sobre este libro que presentamos hoxe. Moitas gracias. Boa tarde a todos, grazas por verdes, grazas, Carlos, por as palabras, por a introducción, grazas, Antón, pola honra de presentar o seu libro. É un libro dun mestre, o sea, a definición que acaba de hacer Carlos, alguén que sabe o seu oficio, que sabe executalo, que domina a técnica, domina a linguaxe, e iso xa é un moi bo comezo. Bueno, decía antes, Carlos, que había unha discusión previa que eu desconocía no labor editorial sobre o título do libro. Eu tamén teño, digamos, unha suxestión que facer sobre ese título. Eu proporía como título, como subtítulo alternativo a este, si en 13 ensaios sobre a violencia, ¿no? Porque en realidade o que unifica a todos estes relatos é a cuestión da violencia. Pode aparecer de xeito máis ou menos explícito, pero de algún xeito é o que unifica o libro do que está tratando, ¿no? A cuestión da violencia é un debate extenso, é unha mágoa que non estea hoxe aquí un especialista desta rúa, que tamén é de Galicia, como é Paco San Pedro, perdón. Digamos que a violencia aparece de dous xeitos, unha violencia estrutural,
que é a violencia na relación entre as clases, a relación entre os xéneros, mesmo na relación tamén entre os vencidos e os non vencidos. Soio interesante, moi ben executado sobre unha vinganza dun fillo da morte do seu pai na Guerra Civil. Ese tipo de violencia que entendemos que é a violencia que se dá pola posición que nos toca ocupar no mundo a cada un de nós, aparece moitas veces, a violencia que se define así como estrutural, a relación entre as clases, a relación entre os xéneros. E despois aparece tamén esa outra violencia que Paco San Pedro define como violencia excedente, que é a violencia do goce no tánatos, da pulsión de morte da xente que... da xente non, digamos que é algo que todos nos levamos dentro, do goce no dano ao outro, que tamén forma parte das nosas atribucións e dos nosos demos, e que tamén aparece esa violencia monstruosa, esa violencia que en realidade vai máis alá das causas sociolóxicas, e que é unha violencia como pulsión, como necesidade, como goce no dano feito ao outro. Introducía antes, Carlos, creo que é un debate super extenso, que logo vai máis alá do marco no que estamos, a cuestión do realismo nestes relatos. Eu discrepo con Carlos no feito de que o paradigma da susceptibilidade, digamos, invalide o marco da novela realista. Eu non creo que dependa nin do punto de vista desde que se narra nestes ficcións. Hai, desde o punto de vista autorial, ficcións en primeira, ficcións tamén en terceira, xogos de multiperspectivas, algo moi abundante no libro. Non creo que eso implique digamos, un criterio para pensar se unha novela é ou non é realista, entendendo que este é un debate moi extenso. Eu definiría a novela como realista, como unha vontade de acceder, como unha episteme, como unha vontade de acceder ao que nos rodea, unha vontade de acceder ao mundo tal como existe. A novela, tamén, un dos adjetivos que tiña a novela realista, a novela sociolóxica. Nese sentido, poderíase dicir que os relatos cumpren esa función de documental. O sea, a novela está escrita desde hoxe e a novela mañá podría ser lida como un documento que describe como é a Galicia de hoxe. Hai lugares urbanos, os lugares urbanos que é capaz de producir este país, que é discutible tamén, lugares rurais, lugares que se define agora como urbanos, e entón hai toda esa confusión de lugares que é moi, digamos, verificable no espacio no que nos movemos. Se te pasas de frenar en Galicia, estás fora da cidade. Entón, a novela móvese neses ámbitos que son moi achegados a nós e fáciles de recoñecer, digamos. E ademais tamén a propia linguaxe, porque creo que tal vez esa unha das grandes virtudes deste libro, a multitud de registros que hai nos diálogos, porque se identifican desde linguaxes que son de señores maiores de Lugo, ata linguaxes de burgueses que é unha organización de calquera cidade galega. Entón aí creo que si que hai esa vontade testemunhal que parte que se resolve con virtude de digamos, transmitir unha fala que de feito existe, é un lugar que de feito existe, e ademais, por suposto, as dinámicas do noso tempo. Esa novela, creo que non estivo ca novela, estas ficcións non poderían ser escritas do mesmo xeito hai 10 anos, e non sei dentro de 10, pero aquí sí que aparecen cosas que dinámicas do desemprego, das cuestións do traballo, que están desde logo moi de actualidade. Eu creo que esa vontade documental de retratar o que de feito existe
o que de feito existe como realidade sociolóxica, para mí, iso, digamos, é o que eu considero o realismo máis alá da perspectiva ou máis alá da persoa verbal coa que se escriba, non? Tampouco hai que apelar aquí a autoridades, pero, bueno, digamos que Lucas, por exemplo, ten escrito bastante sobre isto, non? Eu creo que a novela, digamos, supera o que sería unha ficción puramente realista pola inestabilidade do que se presenta como real, non? Aquí hai dificultades, ás veces, para saber se o plano do que se está falando é o plano da vixilia, o plano do sono, ou tamén irrupcións na ficción de elementos que non son, digamos, non garran a relación de verosemillanza, de verosimilitude do que é lógico que aconteza. Pois se un meteorito se estampa agora aquí fora, resulta un pouco extraño, non? Sobre todo se vai ao fío da conversa que manteñen os personaxes, non? Entón, eu creo que sí, a novela xoga tamén nesa confusión entre o que é real e o que é, non sei exactamente que ten a entregar, o extraordinario, ou fantástico, creo que non lle ha caído, pero sí, digamos, o que pode ser un pouco monstruoso, o que pode ser un pouco inagardado, non? E algo, aparte, que é recorrente na parte das narracións, onde hai outras que sí que caerían nun paradigma máis clásicamente de novela realista, digamos. Xa falamos da cuestión da lingua, falou antes tamén o compañeiro, reflexionando tamén sobre a que lectura remite estes relatos, ainda que, digamos que, a pesar de que temos aquí o mestre da ficción curta en galego, Azarín, na modalidade en que, tal como escribe, como concibe a ficción curta do Gao, a mí recórdame a un libro de recente saída, que é o de Bieito Iglesias, o de Contos da tarde da tarde, ainda que teñen, digamos, un xeito de posta en escena do conto moi distinta. Iglesias é alguén, digamos, que sempre escribe, digamos, nese estilo virtuoso, alto, o cal creo que lle resta eficacia ás veces, porque o volve demasiado verboso, non? Pero sí tamén nesas temáticas, nesa, digamos, vontade de retratar o próximo, vontade de retratar unha realidade sociolóxica, incluso mesmo desde o punto de vista daquilo que chamaba Lucas os arquetipos, non? Os tipos sociolóxicos, personaxes que non son excepcionais, senón que retratan unha clase, unha situación. Gardábase nesa semellanza con este libro de Bieito, que sí que é un libro que non supera o ámbito do verosímil. O sea, non se inclúe o monstruoso, non se inclúe o inesperado. Bueno, o inesperado sí como efecto narrativo, pero non como algo que, digamos, que non cae no que se agarra como real, como existente. Remitíame a esa lectura. Tamén creo que xa se ten dito os mestres americanos do relato curto da segunda metade do 20, non? Sobre todo a mí, acórdame moito a Carver, mesmo o Carver, que se non coñecemos a partir das ficcións escritas, podemos coñecela a partir daquela película maravillosa de Robert Altman de Vidas Cruzadas, non? Por un segundo tema que está tratado aquí, que son o das, en realidade non hai heróis, o sea, en realidade son vidas máis ben mínimas, vidas, moitas delas con certa conciencia do fracaso, de que non cumpriron as súas expectativas, con parellas que xa non se desexan, pero siguen vivindo xuntos, ou parellas que, ou bueno, parellas non, ou desexos que non son consumados. En ese, digamos, universo desesperanzado, ¿no? de vidas que se moven, que se cruzan, a tópica do Occidente, que tamén é recorrente en Carver, ¿no? Ou mesmo tamén da solución violenta dunha situación aparentemente pacífica ou aparentemente rutinaria.
Tamén me recordou, un conto en concreto dun autor que en principio mellor é posible que non se agarde ese citado agora mesmo, que é un conto de David Foster Wallace dun libro que se chama A rapaza, traducido ao grego, do pelo raro. Precisamente un conto onde tamén unha situación aparentemente tranquila pois vai sobrecargándose ata unha explosión final de violencia, non? Hai que dicir, en canto ao xeito de concebir a arte do relato curto, que aplica a cousa vida mandamento de Cortázar, de que as novelas se resolvían por puntos e os contos se resolven por caos, non? Que, digamos que non hai unha dilatación da tensión, senón que a tensión adoita acumularse e estourar, ou mesmo estourar cando non é agardada, non? E é algo que é constantemente procurado, non? Pensaba tamén nunha referencia que a mí me resultaba achegada na parte dos desesos imposibles, dos desesos que non poden realizarse, entre outras cousas por inconvenientes que teñen que ver por razón de idade, non? Eses desesos imposibles de realizar casi por razón metafísica. Recordaba tamén o Morrer en Laura do Néstor Ferlín que está aquí, non? De que non se expón nesa solución ferliniá de doble pano temporal e de especie de aldez que os conecta, si se expón como unha imposibilidade de encontro amoroso e a razón do tempo está polo medio, non? A parte do virtuosismo técnico xa me achafou o compañeiro Carlos, falamos da capacidade para empregar varias voces, varias linguaxes e tamén, efectivamente, para nun universo tan medido como é o do relato curto conseguir que o conto fique redondo. O sea, o conto, de feito, aspira a redondear, procura, e eu creo que a consegue. Neste sentido, recupero a introducción. Son contos escritos con mestría. Mestría significa coñecemento, aplicación da técnica, e eu creo que desde logo, por iso só, pola súa rareza, xa cumpriría lelo, non? Pero eu, ademais, creo que cumpre lelo porque eu penso que é un libro necesario. É un libro necesario, escrito desde hoxe. Creo que hai temor ou que hai pouca gana de retratar o que sucede, e eu creo que este libro se atreve a facer. Se atreve a mirar o que nos rodea e a leválo á literatura con grande mestría, con grande valor literario. Nada máis. Bueno, supoño que me toca a mí, que son o terceiro de aquí. Eu, en realidade, a mí gustaría estar sentado aí e escoitar, porque creo que é o máis rico deste tipo de presentacións. Eu teño bastantes poucas cousas que dicir, e ademais para mí resulta sempre moi complicado falar de un libro meu. Sempre digo que no caso da presentación do libro de poemas é moi fácil, desde os outros poemas están solos. Cando hai un libro de contos ou unha novela é máis complicado. Pero hai historias que sobre todo tanto Carlos como Alberto suscitan, os dous, lles agradezo muitísimo todas esas palabras cheas de, non sei se de exageracións desmedidas ou algo parecido, pero que en parte non deixan de ruborizarme aínda, pero creo que si hai
si hai algún elemento que a mí me apetecería rescatar de toda esta conversa, un relacionado fundamentalmente o que está relacionado co realismo, coa realidade, non? Mais que co realismo, non sei se este é un libro de contos realista ou non sería un mal crítico literario, non sei moverme por certos espacios, non? Non sei se estes contos son realistas ou non. O que sí sei é que están elaborados con materia da realidade, claro, é imposible non facelo así. E sí que sei tamén que teñen a habilidade en parte de transitar esa realidade por zonas que en parte son abismais, non? Porque imagino que esas partes as partes das vidas ordinarias, de todas as vidas ordinarias, que tal vez ofrezan moitas veces máis material literario, non sempre, nin en todos os casos, nin na maior parte das veces, pero en ocasión sí, son esas partes abismais, non? Eu creo que é interesante sempre transitar por elas. E ese tránsito por esas partes abismais implica tamén un tránsito por fronteiras difusas entre o que percibimos como real e o que non, ou o que percibimos como non real, ou como real, ou como imaginario, ou como lle queiramos chamar, que estou de acordo con Alberto, que non é exactamente fantasía. Entón, nese sentido, eu creo que é daí o axuste, a xusteza do título tamén, sobre todo o sustantivo, das ilusións, esa capacidade polisémica que ten esa palabra, a necesidade de escaravellar ou de observar máis alá desa tona máis aparente da realidade, non? Que supoño que ao final é o que nos acaba guiando un pouco a todos os que temos ese vicio un pouco extraño de inventar historias e de escribir cousas. Despois hai unha cuestión que a mí sempre me parece importante cando se ofrece un texto a lectura dos diferentes lectores, que o convite a que participen nese xogo, non? E iso seguramente está relacionado coas elipses ás que se refería Carlos, ou con eso que os críticos chamaban o lector implícito non representado, é dicir, esa capacidade esa necesidade de que o lector reconstrúa esa historia cos seus elementos propios, non? Así, desde un punto de vista moi xenérico, esas dúas cuestións son as que, de alguma maneira, para min serven de fío de todos estes relatos, máis aló de cuestións de técnica narrativa ou de diferentes influencias que eu as recoñezo prácticamente todas as que se citaron aquí. Pero creo que eses dous aspectos son creo que os que máis me moven a hora de contar esas historias. E despois esa necesidade, insisto, de penetrar no ordinario para observar o de extraordinario que ten sempre, non? E, por suposto, eses múltiples e diferentes tipos de violencia que existen porque en algúns casos son case consustanciais a nós, en outros casos nos determinan e nos condicionan socialmente. Pero creo que tamén hai certos roces co humor ou coa ironía ou con outros aspectos que forman parte tamén do ordinario das nosas vidas, non? Básicamente, a mí o que me gustaría sería que os lectores que se enfrenten a estas historias acepten o xogo, que reconstrúan as historias a súa maneira aceptando ese xogo e que observen se é posible ou non que se manteña con certa vitalidade ese xénero literario que eu creo que segue moi vixente, que nos, aquí temos un mestre e outro mestre, non? Do xénero, que
que en parte define tamén o noso campo literario, ou axuda a entendelo. E pouco máis teño que decir, só me faría un comentario a Carlos con respecto a aquelas traduccións que fixemos no seu momento para Sotelo Blanco, que se esquece de unha, creo, que era O vaso de prata, de Antonio Marín, que era unha colección de relatos. Claro, que foi a primeira. Digo porque eu creo que os meus relatos teñen moi pouco que ver con aqueles relatos. Creo que si hai máis aspectos relacionados con cousas de Carver, por suposto, ou do propio Cortázar, seguramente, e despois si recoñezo certa debilidade por autores como Salvo, no seu manexo das historias. Bueno, pouco máis, non sei se os amigos que estades aquí, os que os agradezo a nosa presencia en un día terrible como hoxe, vos apetece comentar algo, ou se vos queres comentar alguna cousa máis, ou se non terminamos en este martiño que tamén se